Un mozo de 33 anos, veciño da parroquia ribeirense de Castiñeiras, perdía a vida esta mañá nun accidente de circulación. O sinistro producíase ao redor da 1 da tarde no lugar da Aldea, en Castiñeiras. Por causas polo de agora descoñecidas, a motocicleta que conducía acabou colidindo contra un camión de bombonas que realizaba o reparto pola zona. Ata o lugar do sinistro trasladáronse rapidamente efectivos do Parque de Bombeiros de Ribeira, do Grupo Municipal de Emerxencias e da Policía Local, así como tamén unha ambulancia do 061. Tamén se mobilizou o helicóptero do 112, aínda que finalmente non chegou a actuar, ao certificarse xa o seu falecemento. Tamén se achegaron ata a zona varias dotacións da Garda Civil de Tráfico para a realización do correspondente atestado e así determinar as posibles causas do accidente. A nova da morte do mozo causou unha gran consternación na parroquia, ao tratarse dunha persoa moi coñecida. Dase a circunstancia ademais que o accidente producíase a escasos metros da casa familiar.